Boas, benvidos a Pulso Activo. Eu son Edi, o teu adestrador, e hoxe imos facer unha rutina curta, intensa e chea de enerxía. Ti marca o ritmo e eu acompáñote. Comezamos! Benvidos unha mañá máis aquí a Pulso Activo, como sempre, moi ben acompañado. Como estamos, rapaces? Hola, bons días. Con ganías de comezar, non? Sí. Estrella, tenos algo que contar que me acabo de enterar e acabo de quedar anonadado. Bueno. Imos comezar, como sempre, con mobilidade articular. Fai moitos anos, alá polo ano 92, en España estaba que todo en ebullición. Por qué? Porque estaba a Exposición Universal de Sevilla e había os Xogos Olímpicos en Barcelona. E que pasou en Barcelona? Que me pasou a min? Que me emociona. Tará. Levei o facho olímpico. Pareceume alucinante o de que Estrella levase nun tramo destes de relevo eses 500 metros un facho olímpico, porque que posibilidades hai de que che pase na vida? E ela pasoulle. Entón, parece unha pasada. Neste facho, aquí, foi o lume que dispararon cunha frecha e prendeu o pebeteiro en Barcelona. Estou moi contenta. Imos a levar a cabeciña ao ladiño e a outro. Movimentos curtos, suaves. Imos agora arriba e abaixo. Iso é, un pouquiño máis. Veña, imos agora cos sombreiros. Bueno, Estrella, a ver, contanos. É que como outro día estuvemos falando das Olimpiadas, dos Xogos Olímpicos, de todo iso, dixen, e vos traer a antorcha dos Xogos de Barcelona para cabexades. E teño aí para cabexades e todo, porque levei o lume. Non sabes? Cambiamos. O facho. Efectivamente, acabo de enterarme, acabo de vela. O sea Bueno, que... é preciosa. No, é moi bonita, sí, señor, é moi bonita. E vos que non vos sorprendeu esa nova? Sí. Sí, a min de Estrella non me sorprende. Más na cintura, e que caladiño tiña, Sí. Porque cadrou falar deso, que senón... Home, a ver, cadra falar deso é... é un pouco complicado, pero... Non, refírome outro día que... Cando falábamos dos Xogos Olímpicos, que si tal e cual, de que cando eran, eu dixen, ella levar para a cabexa. Por iso trouxen agora. Cambiamos. Sí, señor, E cal é o traxecto que tiveches que facer? Daquela, pois mira ti, xa pasaron 30 anos, eran relevos de 500 metros. En Vilalba. Alrededor de todo. Juntamos Non me cadrou. pernas. Donde che cadraba, Ai, sabes? onde cadrar. Pero Sí. participaches ou no Eu levei o lume que chegou a Barcelona, que dispararon ca frecha, e encendeu o pebeteiro, ese lume foi na antorcha, o seña, no facho que vos enseño. Cambio. Que vos enseñei antes. Despois, sabe? Por eso eran relevos. Para que os Xogos Olímpicos todo o mundo fora partícipe. Pulso nos cellos. Pasou por moitos concellos de toda España. Pois que orgullo, non? No, eso para A mí meter gustaríame. no currículum aí. Cambiamos. Toda unha aventura. Sí, Hacia unha adentro. aventura que pasa voando, porque cando te das conta, Por algo lle puxemos Estrella Chan. claro, é que eu daquela facía taekwondo, claro, por eso me Moi ben. avisaron. Ben, para a sesión de hoxe imos necesitar unha pelota de pilates, unha esteira e os halteres. Collemos todo e comezamos. É certo que a min non me importaría levar o facho, pareceme un planazo, así como para recordar co tempo, pero é certo que se hai que leválo correndo xa non sei se me faría tanta ilusión. Daríame igual, máis ou menos. Eu teño que levar leguas e non tampouco é algo que me faga especial ilusión. Unha vez que xa temos todo, imos comezar co quecemento, imos facer 3 exercicios, 30 segundos cada un, e o primeiro exercicio é aí o skipping, tocando talóns, imos activando o corpiño pouco a pouco. Que contaba, Estrella, que facías taekwondo, non? Sí, daquela época, sí. A que non che dixo? Iba ao xinasio, pero despois tuve que parar e... Vaya por Deus, si no... Calquera se mete contigo, non? Que foi medalla de ouro, eh? Bueno, non quero que se meta Bueno, a ver, nadie que conmigo. pasa aquí? Dillo, Estrella.
Como que dixeche que non? Que fuches medalla de ouro. Ai, non te fun nada. 3, 2, Raquel. 1... Xa me estaban contando unha mentira. Veña, imos agora aí abrindo e atrás levando o talón. Non colou, non? Home, tanto... Podía ser, en Fisterra hai un home que ten a medalla de ouro, creo que foi de Barcelona. Bueno, de ouro non sei, ten unha medalla. Non, porque o mellor columpio... Igual non é de Escúchame, ouro, é de prata. Das Paralimpiadas de Barcelona tamén. Pero non me acordo se gañaron, non, pero creo que sí. Vale, moi ben, imos co último exercicio. Abrimos os brazos e imos ao ladiño e a outro. 30 segundiños. Seguimos. Unos segundos. Vale. Moi ben. Unha vez que rematamos xa o quecemento, imos empregar a pelota de pilates, pero soamente como se fose unha cadeira. Entón, se non tedes pelota na casa, cunha cadeira sírvenos, vale? Cando vin que o deportista, o último que prendeu a frecha e a lanzou e prendeu aquel pebeteiro tan grande en Barcelona, foi cando me sentín máis partícipe e dime conta do que realmente era. Collemos a pelota, collemos os halteres e imos traballar aí a zona dos ombreiros, porque o primeiro exercicio que imos facer é o empuxe militar. Colocámonos desta forma, lombo recto, sentámonos ben aí na pelota, collemos aire e solto o subir. Baixo ata a altura das orellas e estendo brazos. 5. Imos facer 10 repeticións, 2 series. 7, 8, 9 e 10. Moi ben, relaxamos. E de novo, imos comezar ca segunda serie. Volvemos a colocarnos aí, abrimos os brazos, collemos aire e soltamos arriba, xuntando halteres, arriba e baixando ata a altura das orellas. Sete, 8, 9 e 10. Relaxamos. Traballas máis porque tes que guardar o equilibrio na pelota, porque se non baste, entón o core traballa ao mesmo tempo que estás traballando. Por exemplo, hoxe fixemos halteres e traballamos pois toda a parte superior do corpo. E o seguinte exercicio tamén vai a ser dos ombreiros, imos facer aí unha rotación. O que imos facer é, imos colocar os brazos deste xeito, 90 grados e elevo, vale? Volvo a posición de inicio e subo. 3, manteño os cóbados á altura dos ombreiros. 6, 7, 8, 9 e 10. Imos relaxar uns segundiños, deixamos, relaxamos uns segundos porque tócanos outra serie, vale? Imos aí traballando pouquinho a pouco con ombreiros, despois tocarános o peito. Como imos, rapaces? Moi ben. Ben? Sí. Veña. Ben. Imos de novo. Mesma posición. Aí. Collemos aire, exhalo. Moi ben, manteño o lombo recto. Sete, 8, 9 e 10. Perfecto, descansamos uns segundiños. Estábamos todos moi calaos porque Estrella deixounos abraiaos co do facho e nada, xa non falamos nada máis en toda a clase.
Moi ben, o seguinte exercicio imos seguir traballando a zona dos ombreiros. Desta vez imos coller os halteres e imos traballar de forma alterna, vale? O que vou facer é elevar un e outro en total de repeticións. Collemos aire e exhalo, elevo ata a altura do ombreiro. Aí, mantendo o lombo recto. 7, 8, 9 e 10. Relaxamos uns segundiños. Imos ben? Sí. Moi ben. Veña, quédanos outra serie, seguimos traballando zona de ombreiros, collemos aire e exhalo cara adiante. Veña, quédanos dúas máis con cada brazo. Última. Vale, perfecto, relaxamos. Pois nada, se vía que o exercicio era como sinxelo para e fácil de doado de levantar e todo iso, pois collía os de máis peso e senón collía os máis pequenos. Porque o que implica moito ombreiro sí que é certo que me carga demais. Imos deslizarnos un pouquiño cara adiante. Deste xeito, mantendo a parte superior do lombo, a pelve mantémola aí arriba, activando glúteos, todo o exercicio. Vou abrir os brazos, en esta posición, collo aire e exhalo xuntando arriba, vale? Imos facer de repeticións, mantemos o cu arriba. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Moi ben, relaxamos os segundiños, volvemos a sentar. Que pasou, Estrella? Que se está gustiño na pelota. Estades moi calados, digo, ui, aquí algo pasa. estamos concentrados. Estades concentrados, non? Sí? Moi ben, relaxamos un segundinho o peito, volvemos a traballar, imos aló, colocámonos de novo na posición de inicio, aí a zona superior do lombo apoiada, abrimos brazos, a pelve arriba, apretando glúteos, collemos aire, exhalo, xunto halteres arriba. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, moi ben, a última, e 10, perfecto. Hoxe sí, hoxe estamos moi calados todos, non sei. Eu estaba concentrada, por a miña parte. Os demais penso que tamén. Hasta o Anxo sí que me chocou que o Anxo non dixera así algunha cousa das DIL que nos fai reír. Porque a min polas mañás cóstame madrugar e vir entrenar polas mañás tamén me costa. Entón hai a veces que veño máis desperto, pero hoxe viña dormido. Imos traballar cun haltere nada máis. Vou levar cara atrás, cómodo a punta ao teito, brazo flexionado, a man na axila, collo aire e o que fago é elevar cara arriba, vale? Imos facer 10 repeticións con cada brazo. 3, 4, cada vez que estendo o brazo, levo en vigo cara dentro. Anxo, estás moi calado. Sí. Pasouche algo? No, nada. Non vou falar sempre, tamén. Cambiamos de brazo. É raro en ti, Collemos aire, exhalamos arriba. Catro, 5, 6,
7, 8, 9, e imos ca última, e 10. Perfecto, relaxamos uns segundiños. Non, eu penso que estaba eso, espertando, deixándose fluir no día. Penso que Anxo estaba, bueno, pues tamén alucinado co de Estrella, pero estaba ben, moi tranquiliño. Bueno, levádelo ben, non? Por agora, non? Houve clases moito máis Sí, duras, pero- Veña, de novo, cambiamos de brazo, quédanos unha serie con cada un, collemos aire, soltamos arriba. Oito, 9 e 10. Moi ben. Veña, imos co outro brazo. A min os sombreiros son os exercicios que máis difíciles Máis que me... custa, non? Porque tes aí... Non é que menos me gusten, é que debes ter aí... Si, a mobilidade, non? Que Sí, collemos aire, que máis soltamos... me costa. Non é que non me gusten, é que Xa, me costa xa, xa te facelo, entendí, xa sabes? te entendí. Debo estar soldada aí. As vértebras todas. Tiveche unha vez algunha rotura ou algo aí? Non, Hombre. estuve o supraespinoso do brazo esquerdo, do ombreiro esquerdo. 8, 9 e 10. Perfecto. Eu os sombreiros teño, bueno, terán eles un problema comigo eu por eles, que para min toda esta zona aquí dos sombreiros está moi ríxida. Non sei se é cos anos ou é a constitución miña ou que seña, que a noto moi dura. Entonces, cóstame facer os exercicios, pero gústame porque así tamén vai ablandando e acomodándose mellor. Imos agora a deslizarnos cara adiante, colocámonos na posición como antes, a parte superior do lombo apoiada, os glúteos aí activos, mantendo a pelve arriba, brazos flexionados, collemos aire e agora xunto arriba, facendo o empuxe de peito, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e última 10. Vale, relaxamos uns segundiños. Xa se queredes mantemos a posición porque quédanos outra serie. Se queredes podéis baixar un poquinho o cu, se estades aí, se vos costa un poquinho. E de novo colocámonos na posición de inicio, glúteos activos todo o exercicio, collo aire e solto arriba. Van 6, 7, apreto glúteos, arriba, Oi, 8, 9 e 10. Perfecto. Volvemos a sentarnos na pelota. procuro levar a conta de cando facemos os exercicios. A veces, pero normalmente non me trabuco. Sí, porque tamén se me costa moito facelos, quero acabar rápido, non sabes? Entonces digo, xa falta menos, xa falta menos. Moi ben. Para o seguinte exercicio, imos facer elevación lateral. Desta vez imos a facer cos dos brazos á vez. Collemos halteres. Vamos facer 10 repeticións, brazos semiflexionados. Collemos aire e exhalamos e subimos ata a altura do ombreiro. Mantemos o lombo recto. 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Relaxa uns segundiños. Ben, estamos rematando xa a clase. Hoxe a clase vai de forza, sobre todo tren superior, peito, ombreiros e tríceps. E seguimos ca segunda serie, collemos aire e soltamos arriba.
5, 6, 7, 8, 9 e 10. Perfecto, relaxamos. A clase hoxe ben, porque ao final non sudamos moito, por non dicir nada, tranquiliña, estuvo ben. Veña, quédanos só un exercicio, de acordo? Ímoslo facer de forma unilateral. Imos facer primeiro con un brazo e despois con outro. Imos traballar os tríceps. O que imos facer agora é... Imos colocar deste xeito. Así, tal cual. Como se fose un apoio, as pernas semiflexionadas, tiramos ben o brazo e co brazo que temos aquí flexionado levamos o haltere cerca das costelas, cómodo a punta cara atrás e o que vou facer é estender. Unha, dúas, iso é. Mantemos o lombo recto, importante, mirada a frente. Seis, sete, 8, 9 e 10. Veña, imos cambiar de brazo, mesmo exercicio. Brazo extendido, apoiado na pelota. Lombo recto, mirada a fronte, o haltere pegado na costela, cómodo cara atrás, collo aire e solto. Sete, 8, 9 e 10. Veña, quédanos unha serie máis e xa rematamos, Podes coller moito peso, podes facer moitas repeticións, que se a postura non é correcta, o que estás é lastimando o corpo e ao final veñen as lesións. Pernas semiflexionadas, o lombo recto, separamos un poquinho máis, aí, Gracias. o cuño un poquinho máis cara atrás, no, pernas semiflexionadas. Lombo recto, mirada a fronte, collemos aire e exhalo, estendo cara atrás. Iso é, 2, 3, 4, aquí, manteme aquí. Aí. 8, 9 e 10. Moi ben. Quédanos outro brazo e rematamos, de acordo? De acordo. Veña. Foi a aportación que fixeste hoxe toda a clase. Veña, colocámonos de novo, lombo recto, mirada a fronte. Aquí, vale? Vale, a partir de aquí, estendo cara atrás. Veña, comezamos. Iso é. As pernas semiflexionadas. Ai, moi ben. Cando me colocas ti, tírame máis. 5, 6, 7, 8, 9. Perfecto, moi ben. Pasamos xa a estiramentos, deixamos os halteres xa a un ladiño. Xa imos estirar xa aquí ca pelota. Ben, o que imos facer é estiramos brazo, acercamos cara a nós, estiramos aí a zona dos ombreiros, cambiamos de brazo. Bueno, gustou vos a clase? Sí, Levadeira, non? Sí. estuvo entretida. Agora imos tirar os tríceps, tiramos do cómodo cara abaixo. Cambiamos de brazo. Xa só nos queda estirar o peito. Moi ben, agora collemos as mans, entrelazamos atrás, abrimos aí o peito todo o que podamos. Moi ben. Fantástico traballo, xentiña. Moitísimas grazas por acompañarnos unha mañá máis aquí en Pulso Activo. Recordade manter o corpo en movimento, aínda que sexa un pouquiño. Corpo e mente agradéceno. Eu son Edi, o vosso adestrador, e lembrade, mantede o pulso activo. Moi ben, rapaces, así me gusta.
Te me enseña a antorchar, Sí, facemos unha foto despois.